Pois vamos ir dando comezo a esta segunda xornada do Foro Territorios Patrimonio 2024, aquí dende o Parador de Monforte. Agradecer, por suposto, a Irradia Crea pois, a organización de todo este evento, pois onte tivemos tamén unha xornada maravillosa na que eu creo que se están tocando un pouco todos os paus, non, que compoñen, digamos, o que vai ser o que está sendo a candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio Mundial, non? Onte pois tivemos, digamos, unha mesa moi interesante de turismo, onde pudemos tamén escoitar elementos ou exemplos, non, de outras partes do Reino de España e do territorio galego, para ter despois, digamos, unha mesa máis relacionada co tema de arquitectura e como se intervén na paisaxe pois, dun xeito sostible e tendo en conta as comunidades. Non? Onte saiu tamén en varias dos relatos, non? Dos distintos relatores, o tema da participación cidadá nestes procesos de lugares que son pois, patrimonio mundial, de lugares que son reservas da biosfera, parques naturais, é dicir, que teñen unha tipificación e unha regulamentación específica, moitas veces restrictiva, ou en todos os casos restrictiva, precisamente digamos, pola querencia de manter no tempo os valores que o fan diferencial. Non? Pois hoxe o que vamos é poñer o foco precisamente neste elemento participativo, neste elemento das comunidades locais. Non? Tiña un amigo tamén que ao principio falábamos así, dicía, pero eso de comunidades locais será veciñanza, non? E efectivamente, eu prefiro a palabra veciñanza que comunidades locais, non? Que parece como unha palabra moito máis analítica, non? Ou dende fora. E, bueno, nese sentido que estamos facendo hoxe, darlle un pouco de continuidade a un proceso participativo que comezamos neste 2024, vinculado á candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio Mundial. Durante este proceso, nos últimos meses, o que fixemos foron unha serie de xuntanzas participativas pois en distintos concellos da Ribeira Sacra, algúns deles, digamos, cun enfoque máis sectorial, un deles máis enfocado ao turismo, outro deles enfocado á viticultura, polo peso específico que ten esta actividade económica no territorio. E todo isto desemboca, ou está desembocando, ou desembocou, por unha banda, o sábado pasado, sábado 19 de outubro, celebrouse en Parada do Sil, na Fábrica da Luz, o primeiro Consello de Parroquias desta nova xeira da candidatura. Non? E de indicar que para escoller os representantes parroquiais, é dicir, hai 75 parroquias arribeirás, 75 parroquias que estarán directamente afectadas pola hipotética declaración de Patrimonio Mundial, e do que se trataba era de que estiveran representadas. Non? Para estar representadas teñen que ter un representante. E o proceso de escolla deste representante, digamos que de xeito natural consideramos que a sociedade tradicional galega ten unha serie de organigramas, unha serie de organismos que permiten tirar deles para este tipo de historias sen ter que digamos, crear artificialmente novas estruturas ou dende a administración designar quen debe ser o representante. Non? Estas infraestructuras, pois, basicamente son asociacións veciñais, é dicir, nas parroquias nas que houbera unha asociación veciñal, digamos, que considerábamos que era o representante natural, porque esa persoa xa se sometera a un proceso de votación por parte dos veciños e veciñas para estar nesas directivas. Nas parroquias nas que non houbera asociacións veciñais, pois, en algún caso, había asociacións culturais de ámbito parroquial, en algún outro caso, pois, comunidades de montes tamén poderían suplir esa carencia de asociación veciñal, senón, pois, xa acudir, ou que sei, pois, a comunidades de augas, cousas así un poquinho máis especiais, e senón, digamos, como neste proceso fixéramos as xuntanzas participativas, persoas que asistiran a esas xuntanzas participativas amosando un interés especial por todo este proceso, pois considerábamos que podían ser tamén os representantes parroquiais. Non? Como digo, o sábado foi este Consello de Parroquias, digamos que chegouse a consensuar e asinar un documento que se irá publicado nos próximos días e, sobre todo, interesante, falábamos tamén dun tema que vai ser troncal, porque vai se crear ou está creada, pero vaise engadir capas, non? Esta comisión interdepartamental, que onte saludía en algún momento, na que ten que haber unha representación de 6 representantes dese Consello de Parroquias, vale? Que van ser, digamos, como o garante de que a xenda cidadá, digamos, a xenda que salga desta participación, se tratada
nestes foros, pois onde van estar distintos elementos da administración que están involucrados neste proceso, non? Dentro da comisión interdepartamental está prevista tamén que haxa 3 representantes do outro pau da participación, vale? 3 representantes do tecido cultural. O tecido cultural deste territorio pois, definímolo a través de asociacións culturais, de axentes, digamos, individuais, pero que teñen un peso específico na creación de cultura, por suposto, empresas culturais, e esta segunda pata, digamos, unha vez que xa está máis encarrilada a do Consello de Parroquias, que, bueno, 75 parroquias, moita máis peña, todo como os podes imaginar, moito máis difícil de organizar, digamos que empezamos o proceso, digamos, da parte máis do tecido asociativo cultural, vale? Pensamos que era interesante facer esta posta en escena, isto non deixa de ser unha posta en escena, non? Un pequeno plató de televisión, no foro Territorios Patrimonio, tamén polo simbolismo que ten de traer pois a todo ese tecido asociativo a un lugar como o Parador, a un lugar pois, cun, digamos, aparello tecnolóxico aquí disposto por Irradia Crea de pura fantasía, e do que se trata tamén de reivindicar e de dignificar, non, a todas estas persoas ao longo do tempo que fixeron que nos chegue un legado, non, que hoxe en día a Ribeira Sacra que temos é a que temos en gran medida polo asociacionismo e polo activismo cultural, non? O fío desto, paso a introducir o primeiro relator de hoxe, que é Xosé Antón Vázquez, da Asociación Ouro do Sil. Bueno, el se explicará despois que, a parte da Asociación Cultural, pois teñen tamén un clube de montaña e explicará un poquinho seguramente os motivos que o levaron a tal fin. E eu creo que representa moi ben este fío condutor, non, da historia do asociacionismo galego, porque eles pasan de teleclub, digamos, non, deste tipo de infraestructura creada durante o fraguismo, poñamos máis ou menos ese horizonte cultural, e eles dan o paso a crear asociación cultural, etc. etc. Non? Entón, eu creo que ele entronca moi ben todo este proceso de participación cidadana na cultura e despois de escoitar a Xosé Antón, vou facer agora así as presentacións e despois xa vamos como máis a fío e eu xa me calo e xa falades vos. Temos a Paula Vázquez Verao, representante hoxe da Asociación Cultural O Colado do Vento, pois unha asociación tamén cunha trayectoria enorme, cunha importancia tremenda no territorio, e ela vai nos explicar un pouquiño en que se están enfocando, en que se veñen enfocando nos últimos anos e cousas un pouco coas que podan estar máis neste momento. Temos o terceiro Vázquez, Lucas Vázquez, da Asociación Segredos de Pantón, e, bueno, que non é ningún segredo, é que é unha asociación cultural pois tamén moi activa, con moitísimo impacto no territorio, e el vai nos contar un pouco despois tamén vamos, a súa labor dende o tecido cultural. Despois pasaremos á segunda mesa, que estará máis vinculada ao patrimonio inmaterial. Esta está máis vinculada ao patrimonio material, ou non, era un xeito tamén un pouco de etiquetar, non? Pero sí que é certo que moitas veces as fronteiras son difusas e máis cando se trata da actividade dunha asociación cultural que non está restringida a un único ámbito, non? Vamos facer todo así bastante seguido para ir quemando etapas e chegar o que eu creo que vai ser a parte, digamos, máis importante do que se vai facer hoxe aquí, que vai ser o debate, non? No debate vamos ter as 6 asociacións aquí sentadas neste plato televisivo, neste plato de As Tardes de Ana Rosa, e despois o que queremos é que haxa moita participación por parte dos que estades aí, xa vexo pois, membros de outras asociacións culturais, axentes culturais, profesionais do turismo, onde o que se trata é de pensar un pouco despois entre todos como queremos que sexa este proceso participativo do tecido cultural que estamos encetando e do que finalmente pois ides ter tamén que ter 3 representantes nesa comisión interdepartamental. Entón, bueno, sen máis, Xosé Antón. Bueno, a Asociación Cultural Ouro do Sil pois, naceu no ano 1972 como teleclub, foi entre unha maestra xubilada catalana e máis o crego, por suposto. E entonces o que trataron é pois, dar a coñecer, sobre todo, o respeto por a lingua, falar de Rosalía, de Curros, de facer obras de teatro, de xuntar a xente no agosto, o sea, darlle algo a esta xente que despois da faena de traballar non sabía onde ir, aparte o efecto de que naquel tempo non había o sea, non todos tiñan televisión, entón se xuntaban todos. Entón, todo ese proceso, chegado ao ano 91, o collemos unha xente máis nova, xa éramos a Asociación Cultural, xa como... E entón, a partir de aí, xa empezamos a facer recuperacións, pois recuperamos os
xogo dos bolos, que estaban, bueno, pues estaban aí, pero non estaban regulados. Empezamos a ver, sacar, digamos, de xente que pequenos, digamos, artistas que tiñamos, pois pintores, escultores, entonces a facer exposición, sacar fotografías antiguas, todo isto para que ir creando un pouco de unha atmósfera, digamos, cultural de Parada. Somos un concello moi pequeno e entonces, por exemplo, nos fixemos cargo, apoiados co concello, nós sempre participamos e estamos co concello, sea quen sexa. Entonces, aí empezamos a facer, por exemplo, a cabalgata de Reis. Ao principio, claro, a cabalgata de Reis, había moitos nenos, aquilo era un espectáculo. Hoxe en día non temos tanto, hoxe en día xa hai menos, por circunstancias ya que sabemos todos, da despoblación, e empezamos a fazer todo eso. Recuperamos a Festa da Pizza, que se celebra o 16 de novembro outra vez, e a facer un agosto moito máis grande. Empezamos tamén a recuperar, por exemplo, cabaceiros, recuperamos un sequeiro en Fondeivila, o sea, pedindo axudas, incluso fixemos, pedimos que a Consella daquela de Lingüística e tal, cursos de galego, por ali pasaron digamos, no Magosto as regueifas, o sea, pasaron artistas por Parada, é increíble, que ao cabo de 3 ou 4 anos saliron na TVG, o sea, foi algo así circunstancial, pero que sí, humorista e tal. Entonces, conta contos, entonces esta dinámica. Entonces, chegou un momento en que nos plantexamos que Parada teña un potencial turístico moi grande. Nos conocíamos toda a directiva, conocíamos os paisaxes e tal, entonces decidimos crear un club de montaña, o Club de Montaña Ribeira Sacra no 97. Creamos o club, claro, nos empezamos a mover, principio, pois, a Sanabria, zonas de Galicia, depois Pico de Europa, e ya, claro, Pirineos, Noruega e tal. Entón, vas cogiendo conciencia do que están facendo en outros sitios. Entón, retomamos e dicimos, temos que, en Parada, facer algo de sendeiros. Entón, empezamos co sendeiro, o proxecto foi noso, depois foi, o sea, os técnicos o fixeron, e foi o PR 98, que é o Cañón do Osir Santa Cristina. Entón, o que queríamos é abarcar todo o que queríamos enseñar. Entón, o que fixemos é salir da zona de Parada, ir a unha zona, digamos, de Sardela, que é, Hortas, o que é o entorno do Po, para empezar a baixar entre Carballeiras e chegar a entre ambos ríos, que é xa unha zona de boas castañas, castiñeiros, de soutos, e ali xa temos o castaño centenario, o castiñeiro centenario. E baixamos e aí xa temos 2 muiños, xa estamos dando a coñecer 2 muiños que está restaurados. Entón, seguimos e entón xa nos atopamos cas viñas. O sea, xa ca desembocadura, todo xa nos atopamos. Entón, todo eso, hai, digamos, unha subida, como por onde se subían as castañas e máis o viño, non? Todos sendeiros. E depois isto, chegamos ao Pobo de Fondeivila, que onde hai un sequeiro, en onde restauramos, e dai xa pasamos, digamos, aos miradores de Madrid, Balcóns de Madrid ou dos Mouros. Entón, desde aí xa vamos seguindo, digamos, unha ruta pegada xa ao cañón todo. Nos volvemos a entornar, o sea, nos metemos en Portela e xa aí, ese espectacular, por a xente que ten feito, xa nos metemos nos outros, en Cizá, hasta o Mosteiro de Santa Cristina. Claro, Santa Cristina xa merece a pena estar aí un... Logo subimos outra vez, o sea, subimos a Fondeivila, entón xa vamos por outra vez nos castaños. O sea, é unha ruta viño, o sea, viño, castaña, auga, carrolas, o sea, todo o que temos o estamos enseñando aí. Que fixemos? En vez de facer, son 18 kilómetros, o que fixemos foi 2 bucles. Un bucle de 8 e outro de 10. Por qué? Porque se tú fas unha ruta e che pesada, se te retiras non volves. Pero se fas unha, dices, bueno, pois teño que vir dentro de, non sei, un mes a facer a outra. Todas as digamos, sendo rutas que fixemos, todas as fixemos con bucle pensando en eso. Entón, claro, nos plantexamos, claro, a xente, había un bar, nos dice, isto do senderismo, isto non sei, e nos dicíamos,
Si, xa verás como dá. Claro, isto non... Sí que deu. Deu. E deu moito. Porque a única forma de que o turismo estea é que, como digo, é que haya cenas. Se hai cenas é que alguén está dormindo cerca. Hoxe en día Parada ten máis de 100 habitacións. Ten 5 restaurantes. Ten camping. Eso é impensable. E todo, queira ou non queira, ou reconoce a xente, empezou co senderismo. Porque algo tes que facer. Está moi bonito ir aos miradoiros. E que faz en todo ese tempo? Hoxe, onte, estaba cheo Parada. Increíble. O sea, algo. A xente ten que facer algo. E iso para min era importante. Despois fixemos unha ruta pequeniña para rapaces e para xente que chamamos a Carriozas e os Castaños. E son de 3,5 kilómetros, no cal hai uns paneles, que veu unha persona especializada para no que fala da castaña, para os nenos e todo a castaña, os posadoiros, porque en isto da ruta tamén están os posadoiros, xente que subía cos cestos tiña que posalos en algún sitio. Entón, se recrea algo, bueno, os paneles se indican toda esta historia. É un dato máis, non? O das Carriozas, que os nenos lles encanta. Nos lle chamamos a Carrioza como un calexón, digamos, de pedras grandes que comunicaba un camiño xeralmente co comunal para que a vaca non tocase en ambos lados. O sea, só pasa unha vaca, o sea, entón, claro, se o neno entra aí, pero é emocionante para o neno, e para xente maior tamén. O sea, son esas cousas que temos que se igual non lle damos importancia, pero que están aí. Eu comentaba na outra reunión os encalcos. O encalco que é onde se retiña a auga para sacar esa auga ás presas madres, había verdadeiras obras de arquitectura. Ainda sigue habendo. Como dividían as paredes para que a auga fora para un lado e outro. É impresionante. Están aí e se están morrendo. Se están caindo porque nadie lle vai a botar má. É unha arquitectura popular que a estamos perdendo. E así, logo, nos tocaba un poquinho máis baixo, o sea, despois da capital, era o Mao. Nós, como club, habíamos baixado, deixamos de baixar porque xa vamos maiores, 17 veces facendo barranquismo desde a ponte medieval de Cancelín hasta baixo, hasta a Fábrica da Luz. Entón, decidimos facer unha ruta. Fixemos a ruta, que é actual, 16 km, tamén 5 pequenos, 5 hasta, o sea, sería o que é a pasarela do Mao e San Lorenzo, 5 km, ten certo desnivel. Igual que a outra ruta é un desnivel medio alto. Hai que dicirlo porque os desniveles aí son de 400 metros. Pero que son axeitados porque se a xente subía un cesto ou un saco de castañas, un que non vai con eso podía subilo moito mellor, pero bueno. Entón, fixemos o que é a ruta do canal. E fixemos pasando por Forcas. Despois digo por qué. E entón fomos hasta o que é o ponte de Conceliñas e pasamos por un trozo de Canal Novo e pasamos ao Canal Vello. O Encoro está ali, que o pon ali 1917, me parece que ve, pon o Encoro. E entón é todo o canal. O canal, por suposto, é llano. Son uns casi 5 kilómetros. ¿No? Depois xa baixa, que é a auga que baixaba a Fábrica da Luz. Bueno, entón, pasamos por San Lorenzo. E unha das cousas que queríamos significar era a diferencia do pobo de montaña a un pobo da ribeira. O pobo da montaña, como Forques, foi un pobo grande, pois entra o carro de vacas, ten a corte, unha serie de cousas. San Lorenzo non, pois non ten vacas. Entón, o que ten é pois un burro, un cabalo, unha besta, para carrexar o viño, o sea, para que viran a diferencia. Que pasou ahora últimamente? Pois sempre hai problemas en estas historias que hai que darlle solución, pero rápidas. Pois en Forcas se enfrentaron a un problema dos turistas, digamos, urbanitas, que veñen cos seus canciños e tal. Entón, hai un problema que é real, que lle pode pasar a outros povos, e nós atallamos a historia. E é que están os cans de rebaño. O can de rebaño está autorizado a estar libre, como está en Pico de Europa, caso é. Poslle un letreiro, bueno, pois denuncia para aquí, denuncia para lá.
Seprona, problemas deso. Xente que trae o can e despois chama de San Lorenzo e que está aquí o can, veñen a buscalo. Pero que non pode ir a buscalo, solte o que xa chega el solo. Esa xente creo que non entende moi ben. Entón, tuvemos que cortar. Foi unha pena, pero tuvemos que sacar o sendeiro do povo. Os montañeiros, como dicen eles, os profesionales, dicen a xente do povo, faime gracia polo de profesional, esos son encantadores, pero bueno, eso é o que hai. Entonces, que quero dicir con isto? De que os senderos son vos en sí, primeiro de limpeza, de comunicación, de dar a coñecer, pero tamén trae estes pequenos problemas que hai que falar, porque senón se enfada moito a xente do povo, non? Porque claro, tens que arranxar, falar con eles e tal, e solucionar. E cando lle soluciona o problema, están contentísimos, porque eles, en principio, o que queren é dar a conocer ao povo, pero si ten problema que cada paciente tenga que estar a Guardia Civil porque hai un problema de cos cans, entendes? Claro, esos son cousas que nos van xurdindo, non? Entonces, outra cousa que queríamos agora tamén é recuperar o entroido. Nós temos un entroido, é moi similar ao Ribeirao, por o que teño que recordo, e despois tamén unha das cousas que temos en mente era poder recuperar, que en a zona de Parada non é que haya moitos, pero, por exemplo, en outros concellos sí, son as minas de auga. As minas públicas que había para as vacas, que lle sacaban, eso non ves en ningún sitio que estén recuperados. Nós non os temos recuperados, temos 3 ou 4, igual que os petos de ánima. Pero que sería moi interesante recuperar eso, e me gustaría recuperar o que é o encalco, o sea, que xa están destruídos, pero que hai unhas historias orales impresionantes e incluso problemas de golpes, claro, por culpa da auga, porque en donde tornabas a auga. Tiñas que controlar que non xa cortaran, pero todo eso se está perdendo porque xa hoxe en día non hai. E non sei, son esas cousas que temos en mente que nos gustaría facer. Ahora tamén temos xa, saliu adiante, que é moi importante, unha asociación de propietarios de soutos que está funcionando, que sí é moi interesante porque al menos empezamos a vender a castaña, porque é moi importante para nós en Parada a castaña. O sea, entonces ya tenemos unha máquina seleccionando as castañas e, bueno, este ano hai un cosechón e a xente está moi contenta, pero cal é o problema? A limpeza dos soutos, a de Bouca, non hai empresas especializadas que podan facer todo eso, e o estamos perdendo. Estamos perdendo moitos castiñeiros, moitos. E iso sí que me dá pena, porque agora en novembre que pasemos entre os castaños e as viñas e ver ese colorido, eso, dices tú, si isto sigue así, quen cuida os castiñeiros? Morren e desaparece todo. Pero non sei, é unha solución que alguén terá que... cuestión de cartos, suposto. E non se me ocorre agora. Xosé Antón, temos un par de minutiños. Preguntarche un pouco tamén pola carreira que organizas. Bueno, sí, é verdad, mira. Xa se me... Espera que... Sí, a todo isto... Fai, bueno, no ano 2007 creamos a carreira por montaña, unha carreira de 33 kilómetros, que subimos 2 cimas, pasamos por todos estes sitios, pasamos por parte do PR98, somos a decana de Galicia, e aparte, o sea que vamos a celebrar este fin de semana, a Andaina da Castaña. E a Andaina, que é a única que vai haber en Galicia, de cativos, que os levamos por eso dos 35, non? Que vai unha monitora, lle vai enseñando pois como se lavaban antes nos pozos de lavar aos nenos, que lle chama a atención, non? Todas estas cousas que van e se van fixando nos paneles e todo. E o da Andaina é el PR, facemos todo el PR. E entonces, bueno, pues a xente ven diferentes sitios de Galicia e lles encanta, ¿no? Porque, bueno, van seguros, non hai problema, está moi ben marcada
e o sea, al rematar tienes unha comida e tal, e a xente gustalle por o feito de o grupo, o comentario, sempre vai un paisano dali que di, mira esta foto, mira, porque no entorno, por exemplo, de Portela, que é impresionante, o Mosteiro, hai unhos miradoiros moi bons, pero que non os deixamos ver, o sea, por o peligro. O sea, é unha pena, claro, está mollada, acerca, baste, non? Que é o mirador da Galiña, lle chama. Esas cousas fai falta inversión, ou lle pos algo de seguridade, nós non queremos que pase nada. Entonces, e despois o da carreira de montaña, pois, temos que dicirlo, fomos 2 veces campeonato de España, de Copa de España, o sea, estuveron os mellores corredores de carreira de montaña, pasaron por aí, salvo Kilian, os demais pasaron todos por aí, non? E, bueno, es aí, somos a decana, é un orgullo para o club de montaña, e, bueno, e depois temos no club de montaña xente que fixo cousas tamén por aí, un 8.000, cousas deste, bueno, pero non teñen nada que ver que arriba, pero sí levaron o letreiro de Paradosil Ribeira Sacra, eso está claro. E nada máis, o sea, podía falar máis, pero xa non se me ocurre máis cousas. Vas falar máis seguro, porque despois vamos ter debate, vamos facer preguntas ás persoas que nos acompañan tamén. Bueno, teño aquí un mogollón de notas que van sair despois seguramente, pero bueno, quedome tamén cunha frase que debería ser estudiada nas escolas de turismo, que o turismo funciona cando hai ceas, non? Quero dicir, todo o que eso implica, a verdade, que é coñecemento fundamental do territorio e da realidade, non? Entón, bueno, despois volveremos sobre estes temas. Vamos a dar paso a Paula, que nos conte un poquillo a actividade do Colado do Vento. Sí, fíxome gracia que dixeche que varias artistas que pasaron por Parada logo saíran na TV. Sí. A nós tamén nos pasou, porque nós temos unha actividade todos os anos que é o encontro musical A Luz da Lúa. Entón, un ano levamos as Tanxugueiras, o ano seguinte foi o boom das Tanxugueiras. Outro ano viñeron as fillas de Casandro, ano que estuveron as Tanxugueiras. Bueno, se me olvidou tamén. En Parada estuveron lo de Ecos de Pedra, o sea, que de Teimende, que sí, estuveron facendo. Hai unha, bueno, claro, pero como non o levamos no da asociación, pero sí, aí pasou todo, estuvo do mellorciño. Fomos aquí vanguarda no mundo ribeirao. Descubrindo talentos, non? Sí. Dámoslle suerte. Sí. Logo tamén o tema de andainas pola Ribeira, nos fixéramos unha moi boa enlazando con Parada do Sil, que é a ruta da feira de Parada, porque claro, a xente Barantes, Volmente, Pinolia, mercar os bois a Parada. Sí, xa temos localizado o trozo, o sea, xa estamos localizado, que son un desnivel de 170, 700 metros para unir con 98, pero quedou parado aí. Sí, pero un sendeiro correcto, o sea, hai un sequeiro derrumbado na parte de abaixo, pegado ao río. Eu puxe unha cinta colgada para que se supera que era ali, pero bueno. Sí, porque esa unión de ribeiras tamén foi unha das ideas do Colado dende a súa creación. E que me parece moi boa, además. Creo que... Nada, falar do Colado do Vento, quería empezar por algo que, xa que estamos nun foro que está orientado á candidatura a Patrimonio Mundial, falar de cando se creou a UNESCO, non? Que xa nos dá unha pista o ano 1945, despois da Segunda Guerra Mundial, porque se crea co obxectivo de contribuir á paz, o patrimonio como algo que contribúe á paz e ao benestar social. Entón, nun momento en que vemos que hai unha guerra atroz en Palestina, pero noutros lugares tamén, pode parecer frívolo falar de patrimonio cando están asasinando nenos e nenas, pero é que resulta que está conectado. As potencias agresoras sempre destruen o patrimonio, non? Destrúeno tamén como unha forma de destruir a alma dos povos. Eso está sucedendo agora, sucedeu na guerra de Irak. Ese plus que ten o patrimonio, que vai máis alá do ben material, o Colado sempre o tivemos moi en conta. Para nós o patrimonio, empezamos en Sober, pero é unha asociación que ten de ámbito en xeral pois a comarca de Lemos e todas as zonas da Ribeira Sacra. Tiñamos claro que o patrimonio non é só o ben en sí, non é preservar en sí o petróglifo porque sí, senón tamén por ese valor social
que pode contribuir pois a un futuro de prosperidade, de desenvolvemento sostible, que se falou onte, e coñecemento, pois sempre enlazar o patrimonio con esa función social que ten. Para o Colado, pois esa foi unha das partes fundamentais. Enlazo ca UNESCO porque é evidente o obxectivo teórico polo que se crea a UNESCO. Para nós, dende logo, sempre foi moi difícil separar patrimonio material de patrimonio inmaterial, claro, porque a vez que estudias os petróglifos, estudias as lendas asociadas, a cultura material ribeirá e todo, estudas pois as lendas e os contos e os saberes que tradicionais, entón pois nunca tiñamos esa distinción, pero logo como hai debate na outra mesa, xa continuamos. E logo quería, antes de fixen un esquema como puiden, que non tiven tempo, pero antes de falar de patrimonio material e asociacionismo, que tiña aí uns puntos e incluso unhas ideas e propostas de futuro, quería pois facer un apunte sobre o que é candidatura, patrimonio mundial e participación, porque é certo que a primeira reunión participativa foi en marzo de 2024, pero iso quere decir que o proceso se iniciou totalmente sen participación e sen transparencia. Cando unha candidatura a patrimonio mundial ten de eixo fundamental a implicación da cidadanía. Cunha candidatura xa en marcha, pois atopamos ese proceso de participación, polo tanto, tampouco se puido nin sequera modificar ou propoñer outros enfoques diferentes. Ribeira Sacra e paisaxe da auga e xa está. Quero dicir que a participación iníciase tarde, entón, pois xa tampouco é participación real. O Colado do Vento, creo que fomos a única asociación, non sei se houve outras, que tratamos en asamblea hai anos, o tema da candidatura a patrimonio mundial. Non lembro en que ano foi, non tiven tempo de buscalo, pero faláramos na asamblea cando había 2 autobuses das deputacións de Lugo e Ourense que estaban pois recabando asinaturas para que a Ribeira Sacra fora patrimonio mundial. Claro, non era un proceso serio, non estaba iniciado ningún expediente, entón pois nos debatemos e a xente pois maioritariamente dixo que non queríamos asinar porque era como algo moi ficticio, construído sobre a nada e que as políticas que había de fondo eran as que estaban fallando. Entonces, por eso, creo que fomos unha asociación que nos posicionamos en contra desa candidatura cando era outro proceso, porque ni sequera estaba iniciado o expediente. Entón, eu creo que na actualidade tamén o de que haxa políticas que fallen no territorio é o que explica a falta de implicación da cidadanía. Porque é certo que houve ese Consello de Parroquias, pero canta xente participou, cantas parroquias están implicadas neste proceso de candidatura. A realidade que nos atopamos é que hai moita xente desconectada do proceso. Eu entendo porque neste momento pois falas de patrimonio mundial, pero ao mesmo tempo hai recortes educativos, hai a crise da viticultura, a sanidade, pois continúan as listas de agarda, como sempre. Entón, moita xente pregúntase de onde está a humanidade no patrimonio da humanidade. Por iso creo que unha das cuestións que explica esa falta de implicación é, quizáis isto non o debería dicir aquí, porque a xente que estades aquí estades interesados no proceso, pero é que falta moitísima xente implicada no proceso, e eu creo que a clave é esa, que faltan as políticas de fondo. Pero isto foi un tema máis de onte, que estiven escoitando como puiden algo onte, e falábase, pois, houve unha frase moi interesante que era que importa máis que o obxectivo, que acadar a distinción, o que se fai polo camiño. Entón, eu neso estou de acordo, pero o que se fai polo camiño non acaba de ser que isto pois deixe de estar en caída demográfica, que eso nos implica moito as asociacións culturais, porque se perden bens tanto culturais como inmateriais que non son recuperables. Entón, nese camiño, pois aínda faltan moitas cousas. Falando de patrimonio mundial e asociacionismo, o Colado nace hai uns 20 anos, oficialmente en 2008, pero xa levaba un lustro organizando cousas, e nacemos pois facendo unha ruta, que é a ruta dos Colados, que é pola zona de Volmente. Os Colados son a zona da Ribeira onde podes chegar co carro e xa empeza a caer a Ribeira, onde en Doade chamanse hinchadoiros, onde se hinchan os carros. Pois esa ruta fixémola percorrendo pois case o milímetro a Ribeira, recollendo topónimos e microtopónimos e tradicións, grazas a falar pois con unha persoa de Volmente que xa faleceu, que era o Verísimo. Entón,
recollendo Claro, é que como entonces- se traballaba ali antigamente, conseguimos facer unha ruta de sendeirismo que tivo moitísimo é éxito. do que se trata. Sí, ao final o do sendeirismo para nós é algo esencial, non só porque axuda a recuperar cultura Sí, sí, sí. material e que se queda aí perdida, tamén tradición, senón tamén porque axuda a un tema que tamén saía onte, non? A que quitemos o coche, as caravanas, todo tipo de vehículos de combustible fósil, pois de lugares nos que non deben estar. Que sucede? Que pois hai que asumir todos os concellos a necesidade de manter en bo estado esas rutas, porque non podemos suplir as asociacións o que é a responsabilidade da administración. Logo, falando deso de que nacemos hai 20 anos, é certo que a situación do patrimonio cultural non é a mesma hai 20 anos, hai cousas que melloraron. É certo que hai unha maior conciencia sobre o patrimonio, hai incluso intervencións arqueolóxicas moitas máis que había, é evidente, hai recuperación de pinturas murais. Pero eu o que me pregunto é se isto que se fixo nos últimos anos, hai moi poucos anos, se tivera iniciado cando o asociacionismo cultural o demandaba, onde estaría hoxe o patrimonio cultural, a Ribeira Sacra como destino cultural, porque as pinturas de Pinol, a recuperación das pinturas de Pinol, que foi aí, non lembro agora, pero no 2018, pode ser, pois o Colado do Vento levas poñendo en reivindicación polo menos dende 2008. Con iso, pois moitas máis cousas. Os petróglifos siguen, é certo que algúns pois se sinalizaron, pero siguen sen estar recoñecidos como un patrimonio inmenso que temos no sur de Lugo. Hai unha cantidade impresionante de estacións e moitas veces pois está a pedra pois rodeada de elementos nos que non debe estar e, por suposto, os accesos non están suficientemente marcados e tampouco hai pois unha política de valorización deses bens. O románico, pois, o Colado do Vento, creo que fomos despois de Pantón, a ruta do románico de Pantón é unha decana nisto, que nos iniciamos o percorrido por igrexas, visitándoas e abrindoas, que despois eso tivo éxito e foi pois collido por empresas que poñen ese patrimonio á vista e que é algo do que máis éxito ten. Entón, por eso a miña pregunta de por que tardamos tanto en facerlle caso ao asociacionismo cultural. Os esgrafiados, a recollida do que é esa técnica de esgrafiado, de encintado de cal por fora das casas, o Colado do Vento tiña unha teima en que se lle dira pulo. Despois hai unha publicación do consorcio en PDF que está descargable, é moi interesante. Unha das persoas que máis contribuiu a iso foi Pedro Iglesias, que era socio fundador do Colado, pero era moito máis, faleceu hai pouco, é unha persoa a que lle debe toda esta comarca grandes cousas, porque pois era alguén, creo que a persoa que máis sabía de patrimonio industrial, é unha mágoa que non este aquí por moitas cousas, pero tamén por iso, porque sería quen de ver o enfoque de todo isto do patrimonio industrial e da candidatura. Pois el foi o primeiro que se empeñou en que os esgrafiados era unha técnica que había que recuperar, tamén contribuíu a que houbera ese congreso de agricultura en terra, en Monforte, era alguén pois que tiña unha cultura enciclopédica, nese sentido quería darlle aquí un recordo, porque os esgrafiados tamén foi unha teima do Colado do Vento. Que máis? Tamén fomos pioneiros, creo, en actividades baseadas na cultura ribeirá, como, na cultura en xeral das nosas zonas, como a olería, o pan, facer rosca, o tema da viticultura, é dicir, o que agora se chama experiencias turísticas. Nos fixemos unha actividade de moitísima xente, de facer todo o proceso dunha fornada de pan. Entón, incluíamos, mentras se levedaba, ir visitar o muiño. Chegamos a facelo nós. Sí, eso é que é moi interesante. Vengo, si, fixémolo, foi por xerata parte. Sí, os nenos foi algo impresionante. Só fixemos unha vez, mira, só unha vez. Sí, nos fixemos esa, e logo outra de rosca. Ver como crecía aquelo, dice, e iso se come e tal. Sí, foi moi interesante. Sí, pero só fixemos unha vez. Pero é unha mágoa que eso, pois, deamos impulso dentro das asociacións, pero non haxa quen recolla eso.
os oficios. E o que dicías ti, de a xente ten que ter que facer, non só ir visitar puntos concretos. Entonces, nese sentido, o de valorizar actividades tradicionais dándolle un sentido para que poda disfrutar a cidadanía, tamén outro punto. Creo que tamén fomos os primeiros, por certo, en facer concertos en miradoiros, porque no miradoiro de Santiorxo, que agora é un dos escenarios do 17 graus, empezamos facéndonos un concerto. Entón, tamén, pois, é un orgullo poder abrir camiño, pero tamén danos a veces mágoa que eso non teña un traslado ás administracións ou que o teña moito tempo despois, porque é que hai cuestións que hoxe parecen evidentes, como que se vai facer unha intervención no cotillón, non. Pero cantos anos leva, por exemplo, os Segredos de Pantón ou o Colado pedindo que se interveña nese lugar tan excepcional da zona. Entón, era esa reflexión simplemente. Eso é tamén parte de ver o patrimonio como un valor social que dicía ao principio e non como un decorado, non? Asumir que o patrimonio ten valor, que é importante e que o podemos transmitir ás seguintes xeracións. A veces caise pois, en ver o patrimonio como algo que queda bonito, queda ben para o decorado turístico, pero pois hai que verlle o fondo. Por exemplo, neste lugar no que estamos, o Parador está fantástico, é un punto central do turismo da Ribeira Sacra, non se entendería hoxe sen este edificio, quedou fermosísimo, pero hai que lembrar que cando se construiu este parador se destruíron arcos prerrománicos, se destruíu unha escaleira do século XVIII, non sei se era nesta sala ou noutra, se rasparon pinturas do pintor de Castinande, raspáronse pinturas de un pintor do século XVIII. Quero decir, o patrimonio hai que crelo, e hai que entendelo e tamén ter memoria de cando se destrúe, de que ata hai pouco pois o patrimonio non se valorizaba ningún ápice, non? E isto é un exemplo, non? Hai que crelo e facelo pois que teña un valor. E falando de memoria tamén, a min tamén me preocupa que na candidatura Paisaxes da Auga, non sei como é o documento actual, porque como non o coñezo o anterior. E no anterior apenas se falaba de franquismo, cando é o que configurou a paisaxe da auga de Encoros anegando as ribeiras. É imposible, non? A veces, nestes procesos de buscar cal é a esencia dun territorio, sempre pois se cai en eliminar os conflictos que houbo para chegar a que ese territorio se configurara. É imposible non estudar a historia sen estudar os conflictos. E é imposible non falar de paisaxes da auga sen falar de franquismo. Parécenos, pois, non sei, nesta revista de mismo, pois en todos os lugares eu leo e non vexo nada sobre o franquismo. Falase de paisaxes da auga, de transformación, de valor da paisaxe industrial, pero hai que falar do contexto da mesma. Entón, creo que ese apunte da memoria tamén é algo importante. En fin, en eso tamén engado o da lingua, non? Que tamén é un valor a lingua propia e a veces, mirando a estrategia de turismo de Galicia 2030, falase de poñer en valor Galicia auténtica, Galicia como lugar auténtico, é a palabra. Entón, cítanse unha serie de elementos como a cultura tradicional que as nosas asociacións recuperan, pero non se cita a lingua propia en un proceso no que se está, viuse nos datos últimos, no que está a retroceder. Pois paréceme que esta candidatura, este foro, tamén é un lugar para reivindicar que a lingua propia é un valor en sí mesmo, pero tamén que trascende a iso, como decíamos, o da UNESCO. E non sei se teño tempo para facer algunha proposta. Igual despois na parte de debate. Sí, son propostas máis para integrar o patrimonio material no turismo e darlle... Vale, parece que se as deixamos para despois, para deixarlle tamén tempo a Lucas. Simplemente así para que despois tamén teremos tempo no debate, non? De, bueno, pois un pouco por alusións tamén no tema do proceso participativo. Bueno, ese respecto, pois, coincido contigo, non? Que evidentemente a crise vitícola que estamos vivindo pois está tendo, evidentemente, o seu impacto, a parte de económico, pois tamén social, de rexeitamento, o descrédito, digamos, da administración. Creo que tamén é
algo que ti mencionaches é importante, non? E a ter en conta a hora de enxergar unha estrategia turística e que non vende agora, é dicir, digamos que as sociedades labregas tradicionais sempre foron, digamos, nunca foron protagonistas da historia, nunca foron, digamos, nunca formaron parte dos think tanks nos que se toman as decisións e iso evidentemente pois crea unha desafección, non? Bueno, eu a ese respecto que comento sempre, pois cando estamos convidando a parroquias, a representantes e a tal, bueno, pois precisamente que estas visións críticas teñen que estar dentro tamén do proceso, non? Que non se trata únicamente, pois, ou como estás facendo ti aquí hoxe, non se trata únicamente de comentalas nos bares ou nas cantinas ou nos foros, digamos, de amizade, de colegas ou de fratrías, senón de tamén, digamos, que consten e, bueno, baixo o meu punto de vista, por eso se fai o proceso participativo, non? Outra cousa é o que comentas ti, non? De cando empeza, de si é asitado o inicio, digamos, como unha vez que se hai expedientes tramitados ou documentación escrita, non? E logo, bueno, pois, eu evidentemente, cando falas da cantidad de parroquias ou tal, pois, claro que me gustaría que estiveran representadas as 75 parroquias, non? E ese objetivo final o que queremos tender. Estamos nun inicio de procedimento. Por poñelo en positivo, creo que si comparamos pois, con outras declaracións que tivemos no territorio como Reserva da Biosfera recentemente, non? Na que non houbo en ningún caso ningún intento de recabar información ou opinións ou inquedanzas, ou outros procedementos que tivemos na Galiza de declaracións de Patrimonio Mundial, como pode ser Torre de Hércules, Muralla de Lugo ou Cidade de Santiago, non? Eu creo que hai que dar a oportunidade pois tamén un pouco de que as cousas flúan, de que ver un pouco cara onde vai todo este proceso e comparando tamén incluso coa anterior etapa da candidatura, bueno, pois eu creo que sí que hai unha representación como máis real, non? Ou máis de base de moitas destas cuestións, non? Pero, bueno, logo no debate poderemos tamén afondar e, quero dicir, queda todo aquí registrado na libreta. E logo, pois, nada, presentar a Lucas de Segredos de Pantón, que nos conte un poquinho tamén a súa labor ou a súa visión sobre todos estes temas. Bueno, o primeiro, moitas grazas por estar aquí e, bueno, por ternos convidado. E nada, eu primeiro pois agradezco que haxa asociacións culturais, veciñais no nosa contorna, porque agora comezarei a falar de Segredos de Pantón, pero digamos que eu comecei con isto, pois coñecín o Colado do Vento, gustoume moito, logo, bueno, eu participei tamén na recuperación do entroido de Budián, tamén foi, bueno, pola asociación que está aquí, do entroido Ribeirao, e ao final eu, bueno, síntose, sou un pouco agresivo, pero a min dá má sensación de que ao final isto é un pouco un zoo, porque, ala, vamos traer aquí unhas cantas asociacións, e ala, que nos falen desto, e ala, porque eu aquí agradezco a todas as persoas que están aquí, que viñeron e tal, pero realmente non a malas, non o tomedes a mal, non só deso que me gustaría ver aquí. A min gustaría ver as institucións. Por que é así? Porque ao final é a primeira vez que, bueno, temos, como a todo é seguro, pois tenos convidado outras asociacións ou pois algunha entidade educativa para falar e tal, que sempre está ben, pero sempre neste foro que aí pon Institución Xunta de Galicia. Non sei se hai alguén da Xunta de Galicia, algún concello que levante a man. Pois nada, para comezar, eu son Lucas Vázquez, ante todo, eu son enxeñeiro agrícola especializado en horta, vale? Non ni son do eido do turismo, ni da historia. Son enxeñeiro agrícola e nada. Segredos de Pantón comezou en 2016. Regulamos como asociación cultural en 2019. E non realmente, pois, foi máis ben unha teima miña, que eu son o coordinador e son o fundador. Eu sempre quería facer algo con Pantón, pois. Aí, pois, comecei a facer cousas, bueno, temos aí unha páxina web, unhas redes sociais ben chulas, e nos, ao final, o que máis nos gusta é realmente facer cousas. Ben o dixo antes Xosé Gago, que nós ben podíamos estar en material como en inmaterial, porque así, nos, de feito, dende fai 2 anos para aquí, dedicámonos máis á parte inmaterial. Porque, ao final, a mí o que máis me interesa é, digamos, traballar cos veciños, as relacións, pois, que queren axudar a unha asociación de veciños para recuperar algo, pois aí estamos. Nos, ao final, temos feito moitísimas cousas, de todo, roteiros, charlas, actividades monotemáticas, digamos, sobre morcegos, un pouco de todo.
Pero claro, todo isto pois é como pois cando vas ao súper, mira, de toda esta lista que necesito, vale. Pero ao final a mí parece máis, dende o meu punto de vista, que isto personal, afondar noutros aspectos, vale. Que é o tema de, nós realmente plantexámonos, por que existe o asociacionismo? Unha cousa son asociacións veciñais que sempre existen pois para organizar unha festa, para arranxar, digamos, máis temas de convivencia do lugar e demais, e outro tema de asociacións, porque ao final se as institucións están presentes e fan o seu traballo, é así. É dicir, por que é así? Porque eu ben vexo en Seos de Pantón dende o noso comezo, moitas veces nos suplíamos e seguimos suplindo moitas veces a pouca receptividade ou a pouca comunicación ou ningunha comunicación que hai ca administración local, no noso caso, co Concello. Que nos pregunten cando abre a Casa da Cultura, en que horario está aberta a biblioteca. Mira, fai 3 semanas que non pasa o camión do lixo. E así, a miña, que podo facer? Porque a estrada que vai a miña casa está chea de fochangas. E así, innumerables veces. E claro, tú o comezo ben, pero a veces o tema, o tono, sobre todo, vai quentándose. Porque é así. Moitas veces a xente pois xa farta, ve que contigo pode comunicarse e, claro, é algo normal. Entón, eu sí que vexo que por parte das institucións falta ese tema. Para non irme polos cerros de Úbeda, sí que me gustaría centrarme no tema da candidatura. A min pareceme, bueno, pois queren facer a candidatura e demais, pero sí que dende o meu punto de vista, digamos que hai discrepancias serias, porque así, tanto por parte da Xunta de Galicia, a Consellería de Cultura e demais, por parte das deputacións. Ben vimos a Deputación de Ourense, con Rocas, a Deputación de Lugo seguro que será súas, pero non me sei así demasiados trapos sucios. Pero a Xunta de Galicia, pois ben, ou mesmo o noso Concello de Pantón, pois que emprega unha mámoa, permite que unha mámoa sexa unha rampa de salto para un circuito de motos. Fantástico, non? E logo a propia Xunta a que permite que se instalen macroviñedos que destrúen patrimonio natural e cultural catalogado, que teñen denuncias aínda en curso. Isto está no xulgado, é así. Temos que na anterior candidatura, mesmo co lado do vento, dixolles, mira, tendes moitos erros de localización de lugares. Non é posible que situedes unhas cousas en Pantón que están do outro lado do río Sil, en Nogueira e Ramuín. Que os embalses, é certo, fixeronse no franquismo, ahora gobernos de 2024 non teñen nada que facer, pero non se pode permitir que haxa, que xoguen co caudal dos nosos ríos, porque son ríos, bueno, para min son lagos, porque non teñen vida. Vamos ao río Cabe e vemos unha clara diferencia porque aí hai vida, non? Entón, claro, eu vexo digamos, un discurso moi contradictorio. Tú queres que sexa realmente en Galicia sería a maior zona declarada Patrimonio da Humanidade, porque así, e sería posiblemente unha das máis grandes incluso de Europa. Entón, claro, é algo que, pero logo permitimos que se instalen parques eólicos, que as liñas de evacuación vayan pasar preto de San Miguel de Iré e de San Vicenzo de Pombeiro. Entón, no momento é unha de cal e unha de area, sin saber cal é a boa e cal é a mala, pero é rollo, queres unha cousa, pero permites outras. E logo dis, sí, pero que non saiu ben a anterior candidatura porque había problemas cos... Pero é que estás constantemente, sí, non, dándome unha bofetada e logo, no, bonito, sigue. Entón é algo que sí que non entendo. O mellor repítome, pero que eu, de feito, falando onte, bueno, pensando, para min hai un tema que é primordial, que é o tema da participación, que xa comentou Paula, que ao final, eu dende o meu punto de vista, se tivera contactado dende o principio da candidatura ca xente, eu penso que teríase hoxe en día unha candidatura moito máis seria e moito máis estructurada. Porque todos... Isto é un exemplo, e vamos ver moi claro. Sabedes o autobús este da Xunta de Galicia de Galicia sabe amar? Que levan por toda Galicia, todo o mundo sabe que un mexilón, unha ameixa, unha nécora, pero levan por toda Galicia ese autobús para facernos coñecer esos produtos do mar. Todos sabemos que hai, podemos ir a calquer supermercado e comprámoslo. E logo nos din, no, é que facer un proceso participativo é moi complicado. E tú me levas a Folgoso de Courel, Becerrea, Pobra de Tribes, a sitios que está moi ben que o leven,
cousas que xa coñecemos, pero non te preocupas en facer realmente un proceso participativo íntegro dende o comezo ata o final. Porque ao final, sen xente non hai patrimonio. Porque é así, non hai patrimonio nin material nin inmaterial. Porque se a crise da viticultura persiste, xa non habrá instagramers que vayan sacar fotos, nin ver a caída da folla, nin nada. Pero iso dá igual. Dá igual. Parece que o único que queren é que este a candidatura e logo que xa se vai a tal. E a min iso dame moita mágoa. E volvendo ao tema do patrimonio material, eu vou ser sincero. Eu son do Concello de Pantón e un dos aspectos que máis se coñece é o románico. Eu comecei con Seos de Pantón con 18 anos. E vou vos dicir un segredo. Non me gustaba o románico. Así de claro. E hoxe en día son un namorado convencido do románico. E foi porque pouco a pouco funo coñecendo, digamos, non foi un... Se tú me preguntas polos tipos de canzorros que hai en Santo Estevo da Tao en calquera igrexa non o sabrei, pero eu cando vexo unha pedra ben labrada, desfruto un montón. É dicir, e digo, boa, que bonito, e me paro nesos detalles. Entón, eu penso que o románico, como podría falar de outra cousa, é algo que se podría explotar moito máis. Porque os miradores non dan emprego, porque é así, pero o románico, se desestacionalizamos o románico, facémolo durante todo o ano, podría dar realmente emprego de calidade, sería un turismo de calidade que é o que realmente queremos neste territorio. E vou desmontar un mito. A Ribeira Sacra non é o territorio de Europa como máis románico, iso é falso, é Palencia. Pero eu que quero dicir é, estou desmerecendo o románico da miña terra, non? Pero non fai falta dicir mentiras para vendelo. Porque a maioría dos elementos románicos da nosa terra, que son románicos, non os vendemos. En Pantón nunca falan de San Martiño de Tribás e Santo Estevo do Mato, que teñen elementos románicos. Un deles ten un chimpancé masturbándose, que é un elemento sexualizador que realmente tú levas a un adolescente ali e logo preguntaslle, dime un elemento tal, pois que lle vai facer gracia, que as súas hormonas e demais, pero a partir de aí o mellor recordas. Entón, ao final, temos que digamos, facer accesible os nosos recursos a toda a poboación. Sinto moito, a mí non me interesa que a idade media dos turistas que veñan ver os románicos sexan personas de fora de Galicia, de España, de máis de 50 anos. Non, a mí interésame que todo o mundo facer un turismo accesible para todo o mundo. Porque a mí, personalmente, dame mágoa que os meus amigos da miña idade, o único que coñezan da Ribeira Sacra, son os miradores. Saben os miradores mellor que a min. Eu, vou ser sinceros, os miradores de todos os de Sober e os de Monforte, nunca fui. Teño intención de ir? Non. Así de claro. Eu fago carreras de montaña. E, cando estou nas carreras de montaña, desfruto da paisaxe. E, para min, os mellores miradores están cando desfrutas da paisaxe e cando estás realmente aí. E, tan só para rematar, se hoxe en día estamos falando dunha candidatura, é por obra e grazas da xente. Se non habría xente que está na súa aldea, que está traballando as vides, que está traballando os soutos, que está traballando os prados, ou que traballa fora pero sigue vivindo na aldea, pois isto non sería posible. E moitas veces este sitio é hostil para as persoas que facemos estas cousas. Porque eu vivo en Ourense, pero eu, dende que teño uso de razón, quero vivir en Pantón. Quero vir ca miña moza aquí e quero ter fillos aquí. Pero é extremadamente hostil, porque non é posible que nos poñan constantemente trabas. Nós temos unha axuda do ano pasado do Concello de 130 euros e ainda non a vin. Estamos por rematar o ano. E logo chámate o alcalde para insultarche porque difundiches o das motos, porque saltaron cunha mámoa. Entón non pode ser. Entón, moitas veces é rollo, mira, vou deixar Seos de Pantón, vou deixar todo, pero non, porque logo falo cun señor que se emociona cando recuperas tal, cando sacas, cando co do entroido, porque para min o máis tal foi o do entroido de Budián. O primeiro ano que o sacamos, a xente chorou. Eu dixen, pois, que podeme chamar todos os días para insultarme. A mí xa dame igual. Entón, eso, a mí xa máis acabarán co meu sorriso nin cas miñas ganas de defender o meu territorio. Así de simple.
E só por rematar, de verdad, temos que coidar o galego, por favor. E nada, moitas grazas por ternos dado esta oportunidade, por decir, mira, poderíades vir e nada. Encantaríame que viñeran aquí os políticos e tal. Vin aí o alcalde de Pobra do Brollón, se non me equivoco. Grazas por vir. Gustaríame que estivera aquí José Luis, o meu alcalde. E nada, moitas grazas por escoitarme. Seguro que vos din a lata. E nada, mil grazas. Vale, pois moitas grazas tamén, Lucas. Bueno, gracias aos tres por ceñirvos o tempo, a verdad que de un xeito super preciso. E nada, agradecer pois tamén, digamos, esta visión crítica tamén que nos ofrece Lucas, que tal e como comenta, pois por eso tamén non é que teñades que agradecer o poder estar aquí, sino que precisamente o obxectivo, entendo, de facer todos estes procesos participativos é que estedes tamén, non? E nesto quero insistir tamén, porque, bueno, eu creo que tamén con todas as críticas que se poden facer a calquera procedimento, creo que hai que ter en conta tamén, digamos que, bueno, pois o traballo feito e que, polo menos, dende o meu punto de vista, hai unha intención de ser o máis inclusivo posible, tanto dentro do que é a participación de asociacións veciñais como de asociacións culturais, e bueno, pues que a partir de aí un proceso que empezou este ano, logo, pues como lle comentaba Paula, podemos debatir si chegamos a tempo ou non chegamos a tempo co inicio do proceso participativo ou non, pero bueno, en ese sentido que hai un traballo detrás, pues eso, de recoñecemento, de detección de asientes das 75 parroquias para que todas poden estar ben representadas e quedarnos un pouco co positivo, non? E eu insisto que eu creo que na historia da Galiza, pois, como que tampouco nunca se dera un procedimento como o que se pode implementar a partir de aquí, non? Que non digo que este todo feito, ni moito menos, sino que, bueno, que estamos no inicio de algo que eu creo que é importante e que eu creo que das primeiras veces ou a primeira vez que a administración nun territorio tan amplo como a Ribeira Sacra, digamos que enceta ou empeza un proxecto participativo desta índole, non? Con todas as críticas que, evidentemente, por eso estamos aquí, estamos falando e seguiremos falando ao longo da mañá. Vamos pasar á seguinte mesa de patrimonio inmaterial, ou non, xa os ponentes dirán un poquinho do que van falar ou non, e xa despois xuntarnos os seis, xuntar equipos e facer xa o que sería, digamos, este debate máis inclusivo, no que pode tamén, por suposto, participar toda a xente que nos acompaña. Entón, porfi, que vos quiten o micro para que poda pasar o seguinte grupo.